Se abre una nueva etapa en la Universidad de Santiago de Compostela. Liderada por la catedrática de Estadística Rosa Crujeiras, se ha impuesto en las elecciones en los 4 sectores, sumando el 65% de los votos ponderados. Rosa Crujeiras reconocía en sintonía Onda Cero Radio para toda Galicia ayer tarde sentir un inmenso orgullo. Apelaba en su primera intervención a la unidad, al diálogo, a la escucha activa para construir una universidad comprometida con la sociedad y con el futuro del país. Rosa Crujeiras es de Ribeira, tiene 48 años, es madre de 2 pequeños. Es la primogénita de una humilde familia mariñeira. Fue la primera de la familia en estudiar en la universidad, nos lo dijo aquí en Onda Cero. Es hija de la enseñanza pública. Para costearse su estancia en Santiago como universitaria, llegó a impartir clases de apoyo, primero en un colegio, después en varias casas. Tras licenciarse en matemáticas, consiguió una beca del Ministerio de Educación que le permitió pasar un semestre en los Estados Unidos y otro en Londres. Durante un tiempo, tras leer su tesis en la Universidad de Santiago, se mudó a Bélgica. Allí trabajó en la Universidad de Lovaina, pero regresó para estar junto a su familia. Fue secretaria del Instituto de Matemáticas, vicedecana de la Facultad de Matemáticas, vicerrectora con el rector Juan Viaño y ahora Rosiña Ada Pena. Así se le conoce en su Ribeira. Hace historia. Sigue haciendo historia. Rosa Crujeiras, moi bons días. Moi bons días, Ramón, case me emocionas. Como está vostede? Despois de onte pola tarde, no momento no cal se daban a coñecer os resultados das eleccións. Pois asimilando, non? Asimilando un pouco o momento histórico, sendo consciente, non? Da enorme responsabilidade que teño, tanto eu como o meu equipo, non? Que temos por diante, moi agradecidos por ter contado co apoio de toda a comunidade universitaria en todos os sectores, non? Eu creo que isto nos dá moitísimos azos para para sacar o proxecto adiante, un proxecto que é para todas e para todos, para o estudantado, para o profesorado, para o persoal técnico e nada, con moitas ganas de empezar a traballar. Por certo, que públicamente, xa yo dixen de xeito privado, pero públicamente quero agradecerlle a súa palabra. Cumpliu coa súa palabra, nos dixo cando fixemos as entrevistas aquí en Onda Cero. Rosa, se vostede a retora, ven vostede á radio, dicho e hecho, al día siguiente, aquí a temos, unha cumplidora coa súa palabra. Bueno, adoito cumplir. Se non cumpre porque hai algunha causa de forza maior. Entón, eu tiña esa débeda con Bosco, con Onda Cero, que me tratastes moi ben ao longo de toda a campaña, ao longo de moitos meses, incluso antes, sempre que mandábamos algo que, bueno, sempre estivestes aí, creo que iso hai no que agradecer, e además, pois é unha emisora importante para Compostela e creo que temos que estar aquí. Moi amable. Rosa, a primeira rectora en 531 anos da historia da Universidade de Santiago, a primeira reitora de Galicia. Me imagino que para vostede enchelle de moitísimo orgullo, tamén, digámoslo así, de moitísima responsabilidade, non? Sí, sobre todo, eu levo dicindo, non? E creo que cho comentaba a ti nunha conversa anterior, é un momento histórico, non? Será a primeira, pero importante e non será a última, non? Abrir camiño. Outras o intentaron antes e eu creo que aí hai que recoñecer a Pilar Bermejo, a Mercedes Brea, a Laura Sánchez Piñón, que o intentaron no 2010, elas non chegaron á reitoría, e agora tamén recoñecer yo as miñas compañeiras, non? A María José López Couso, a Alba Nogueira e a Maite Flores, que deran o paso e que desta volta, sí ou sí, unha muller iba a asumir a reitoría e creo que agora o relevante é que despois veñan máis, non será a última. Rosa, ahora hai uns prazos que hai que cumplir. A proclamación definitiva creo que vai ter lugar o 23 de marzo. No momento en que vostede tome posesión, en dúbida alguna, xa é un momento histórico, o seguirá sendo, pero, Rosa, cal vería vostede, cal serían esas prioridades ou esas primeiras decisións que tería vostede intención de facer no momento no cal sexa vostede xa
de Feito e Dereito, nova reitora da Universidade de Santiago. Hoxe é reitora electa, cando tome posesión, cal serían as prioridades? Bueno, agora temos un proceso no que, de feito, xa onte mesmo e esta mañá xa falei co reitor López para organizarmos pois a transición, non? Que a universidade non se pode parar, aí, bueno, pois traballaremos de xeito conxunto, non? Durante este período, pero, bueno, pensando nas primeiras medidas, non? Que temos que implantar son aquelas que atinxen as persoas. O noso estudantado nos levamos insistindo nesta campaña e está reflectido no noso programa. Temos que ter unha ollada cara ao social, temos que analizar ben cales son as necesidades do noso estudantado. Non podemos perder talento na universidade pública, pois ou por falta de vivenda ou por situacións de vulnerabilidade ou por causas sobrevidas, non? Que lles impidan continuar os seus estudos. Temos que estar aí. E despois as actuacións relativas ao persoal docente e investigador e ao persoal técnico de xestión, administración e servizos. Temos por diante o importante reto dun relevo xeneracional nos vindeiros anos. Hai que actuar con planificación, con visión de futuro, con moita transparencia e, sobre todo, dándolle ás persoas que se incorporan a traballar a nosa universidade pois unha perspectiva de carreira, non? Acompañando no seu desenvolvemento profesional. Eu creo que é o máis importante porque as persoas son o principal activo da nosa universidade. Rosa, acadou vostede o 65% dos votos ponderados nas eleccións. Para que todos os ointes o entendan, porque é un proceso moi técnico, isto que significa? A ver, nos na comunidade universitaria se organiza en procesos electorais en 4 sectores. Está, por un lado, o profesorado permanente, o profesorado non permanente, o estudantado e o persoal técnico de xestión, administración e servizos. Non todos os votos pesan igual. Da emisión de voto, pois o 51% dos votos totais corresponden ao profesorado permanente. É dicir, os profesores, para e que todos os entendamos. titulares catedráticos e permanentes catedráticos. laborais, non? Que é o persoal permanente neste momento. No sector 2 está o profesorado non permanente, por exemplo, o profesorado de Sociedade de Ciencias da Saúde ou persoal investigador con contratos pois predoutorais ou postdoutorais, están en sector 2. Sector 3, estudantado de grado, mestrado e doutoramento sen contrato, e sector 4, persoal técnico de xestión, administración e servizos. E as ponderacións son 51%, 11%, 28%, 10%. Entón, os que marcan, digamos, non, o número de votos totais pois sería o profesorado permanente, o sector 1, e a partir dai pois se recalculan as ponderacións cos outros. Eu creo que o relevante nestas eleccións foi a altísima participación na primeira volta. Estaba unida tamén ás eleccións a claustro, non? A alta participación tamén nesta segunda volta, e eu, sobre todo, resaltar a aposta maioritaria, non, por parte de todos os sectores. Eu creo que isto é relevante porque, bueno, pois toda a comunidade se viu reflectida no noso proxecto. Rosa, entendo, corríxame se non estou no certo, que vostede vai ser reitora da Universidade de Santiago durante 6 anos, verdade? Sí, son moitos anos, claro, hai moito por facer. Bueno, hai moito por facer, claro. pero a universidade, os cambios na universidade, bueno, como en todas as administracións, non son lentos. Simplemente a implantación dun título leva moito tempo. As cousas de palacio van despacio. Ya está, claro. Non? E as cousas ben feitas tamén. Entón, eu creo que os mandatos de 6 anos me parece creo que dan un pouquiño máis de marxe para cometer os grandes cambios, non? Que precisa a nosa universidade. Son 6 anos, non hai reelección, son períodos de mandato único dende a entrada da LOSU. Porque, 6 anos, como decimos, hai moito que facer. O mundo, 6 anos para atrás, imagínese como era o mundo e como é agora, non? Claro. 6 anos, hai tanto que percorrer. Vivimos unha pandemia, non? Nos últimos 6 anos, non? Claro, e eu creo que temos por diante, por exemplo, algo que xurdiu moito neste período electoral, non? A revolución tecnolóxica, a irrupción da inteligencia artificial, non? É unha das transformacións sociais que estamos a vivir. A universidade non pode ser allea. Nos apostamos, non, por ser unha institución que sea pioneira na aplicación e no uso de unha inteligencia artificial responsable, ética e robusta. Rosa, dende o punto de vista persoal, porque claro, isto é o punto de vista profesional, hai moitos retos, me imagino que moita ilusión por diante, porque claro, viamos imaxes súas na orla, cando vostede estaba
estaba estudiando a carreira, se imaginaba en algún momento que chegaría vostede a ser rectora da Universidade de Santiago cando era alumna da universidade? No, para nada, para nada. Eu creo que, bueno, son os camiños, non, que vas collendo. Eu, por exemplo, cando entrei a estudar matemáticas, eu quería ser profesora, eu quería ensinar. A min sempre lle gustou a docencia? Sempre me gustou ensinar. E como me gustaban as matemáticas, pois matemáticas, pero para ser profesora de matemáticas. Eu descubrín a investigación en terceiro de carreira con un profesor, Venceslao González Manteiga, que foi despois o meu director de tese, porque un día entrou na aula e dixo: hoxe non damos clase, hoxe vos vou a contar un problema que resolvemos. Era un problema na central técnica das Pontes que, que emitían dióxido de xofre cando queimaban o carbón da mina das Pontes, e acababan de poñer en práctica unha metodoloxía que lles permitía predicir esas subidas do dióxido de xofre con suficiente antelación como para que dera tempo de cambiar o carbón e meter o carbón de importación, non? Entón, claro, era un avance moi importante. E eu me quedei fascinada naquel momento. Hai máis preguntas por resolver, non? Hai máis matemáticas por facer. E foi como entrei na investigación. E despois, xa empezando o doutoramento, non? No primeiro ano, pois xorde a oportunidade, que era o momento no que nas universidades se estaban implantando os sistemas de garantía de calidade, todo o tema de enquisas. Outro profesor do departamento, Pedro Faraldo, que foi o meu mentor, non, en toda a miña carreira de xestión, buscaba pois unha persoa que pudera analizar enquisas. Analizar enquisas. Eu empecé na universidade tecleando enquisas no despacho do que era o Servizo de Control Interno de Calidade que levaba naquel momento Maite Angulo, que ocupou moitos cargos tamén na universidade, e eu empecé tecleando enquisas, tecleando caixas de enquisas, unha enquisa da biblioteca e da Facultade de Filoloxía. Sí, empecé tecleando enquisas. Bueno, é dicir, claro, que a reitora da Universidade de Santiago empezou, pois, de bolseira. Eu fun bolseira de calidade naquel momento. Pero me gustou a xestión. Eu aí descubrín a outra cara da universidade, non? Eu percibías, estabas como estudante e vías como se facían as cousas, pero o que ti recibías, pero isto de onde ven, non? E a min aquelo me abriu un novo mundo. Era unha universidade que eu non coñecía. Estaba no Servizo de Control Interno, enfrente estaba o despacho da xerencia. Claro, de repente empezas a ver o que se move ali. Eu sou moi curiosa, non? Entonces preguntas e tiven a sorte de que me abriu moitas portas, me contaron moito e aí empecé en xestión e me gusta a xestión. Oye, agora voulle preguntar pola familia, como asume esta nova histórica, pero tamén imagino moitos veciños seus de Ribeira, que agora mesmo nos están sintonizando, hai moitos veciños, moitos ointes que temos en Barbanza, en Ribeira. Imagino que é unha festa Ribeira, hoxe, por ter unha rectora de Ribeira. En fin, isto hai que festexalo. A verdade é que sí, onte se contactaba comigo tanto exalcalde como alcaldesa. Onte estiveron meus pais, están moi contentos todos, bueno, pois na miña parroquia, na parroquia de Artes, no concello. Sei que as redes sociais botan lume, pero non puiden mirar, entón este fin de semana estarei por ali, tratarei de saudar a todo o mundo e bueno, sei que están moi contentos, porque además recibí moito apoio en todo este tempo, non? Recordo un vídeo que fixemos, porque, bueno, un medio titulaba que eu era a veciña de Artes, e dice, sí, efectivamente, son a veciña de Artes, non? E digo, isto nos dá pé para reivindicar o rural, para reivindicar o público, non? Para reivindicar o papel da universidade e da ensinanza pública como elemento de cohesión social. E aquel vídeo, que eu creo que foi dos primeiros que fixemos, viralizouse de tal maneira e me dicía cando bueno, pues as persoas que me levan redes de que tes a toda a Ribeira aquí. E pois somos moitos. Pois eu convencio que moitos ointes de Ribeira agora mesmo se sinten super orgullosos de Pois un saúdo enorme para as miñas paisanas e os meus paisanos de Ribeira. Porque, bueno, isto dentro do punto de vista dos seus veciños de Ribeira, tamén os veciños de Santiago, tamén vostede entre ribeirense e picheleira, non? Compostelana. Entre ribeirense e tense. Eu vivo en Teo, pero os meus fillos están aquí escolarizados, entón estou cabalente de Teo e Compostela. Estamos aí. Bueno, a familia, como
asumiu, como viviu a familia pois este momento histórico? Pois eu creo que incluso con máis naturalidade que a min. Eles sabían que Xa sabían que iba a ganar, ou non? bueno, vamos a A ver. ver, o meu fillo maior me dicía: "Mamá, se non gañas non pasa nada, o importante é participar". Que bonito. É moi bonito, é Claro. moi bonito, pero onte lle explicaba a súa prima pequeniña e lle dicía sabes, a miña mama vai aparecer nos libros. E eu me daba conta de, ui, é un momento importante, non? Para eles, o disfrutaron moito, non? A nena pregunta se vai haber actos, se vai haber concertos, claro, para eles é un novo mundo, É un novo mundo, un acontecemento, pero me encanta eso de a miña mamá vai aparecer nos Sí. libros, porque é que ademais é verdad. Sí, eu mo contaba seu pai cando chegaba a casa cando cheguei onte pola noite, e fíxate, o razoamento que fixo o neno, e pois é certo, non? Claro, dá un pouco de vertixe, Só dá un pouco de vertixe. Porque a lóxica dos nenos é aplastante. A verdade é que sí. Verdad? Vostede que é matemática, a veces un neno dá máis precisión que unha ecuación Sí, matemática. porque, bueno, pois teñen menos influencias, menos prexuizos, non? E entón, digamos que teñen unha mente moito máis limpa. E claro, é lo que vía neste momento era que en algún momento el vería o nome da súa nai nos libros, e pois sí, efectivamente. Pois é a primeira rectora xa se pode decir, rectora electa da Universidade de Santiago en 531 anos de historia, que xa choveu, 531 anos de historia, a primeira rectora muller da Universidade de Santiago, a primeira reitora de Galicia. Me imagino, Rosa, que o que falábamos fai un momentiño, que para vostede unha responsabilidade enorme, pero carai, tamén unha alegría enorme, non? Estamos moi contentos, sobre todo por como chegamos ata aquí, como se construiu este proxecto a través dun grupo moi pequeno que foi medrando a través da escoita, do diálogo, de abrir as portas, de crear un espazo, non? No que a xente pudera falar de universidade, facer achegas e nós así vamos trasladando os que estábamos en órganos de goberno, pois pouco a pouco, non? Pero agora o obxectivo é replicar eso para toda a universidade, non? Seguir traballando con esa idea de escoitar, de dialogar, en certo modo, devolver a universidade á comunidade universitaria, a universidade da súa comunidade, non é de quen a goberna, e que aí eu creo que temos moito por facer e a xente quere aportar. Entón, vamos a aproveitar. Nos queda pouquiño tempo en Abagua, porque pues é un día moi especial tamén para esta radio, porque a primeira vez que temos a oportunidade de entrevistar a reitora da Universidade de Santiago de Compostela. A primeira vez na historia, agradezo moitísimo pois que Rosa Crujeiras dixera no seu día, oye, no momento en que paso que pase vou a radio, e aquí a temos connosco. E agradezolle moitísimo a súa palabra que bueno, pues a comprometeu cos ointes, e aquí está connosco. Nos queda pouquiño tempo, pero Rosa, dentro do punto de vista universidade, cidade-universidade, como ve vostede que é mellorable, verdade? Esa fusión, non sei se, dentro do punto de vista, estamos imaginando a residencia, o Campus Sur, o auditorio da universidade, en fin, dentro do plano xa, universidade sí, pero tamén cidade, non? Como ve esa fusión? Bueno, nos comentábamos na xuntanza coa alcaldesa, que, por certo, pois, tamén falei con ela onte. Creo que temos que traballar polas dúas partes, porque a universidade non pode ser allea á planificación urbana e urbanística da cidade de Compostela, non? Somos parte da cidade, temos que tratar de abrir os nosos espazos, e a cidade tamén nos ten que ver como un elemento máis. Eu creo que se trata de traballar en común dentro das dúas institucións, hai vontade polas dúas partes. Eu comentaba coa alcaldesa tamén, a cidade de Santiago ten a súa Axenda 2030 na que a universidade pode contribuir moito a sacala adiante, e que ademais hai moitos obxectivos compartidos, por exemplo, no ámbito da mobilidade ou da sostibilidade. Creo que temos que tratar de ver cales son eses eixos comuns e de fusionarnos máis, porque, de feito, bueno, Santiago non se entende sen a súa cidade, sen a súa universidade, e a universidade non se entende sen a súa cidade.
Pois Rosa Crujeira, imagino que agora mesmo ten que ter 2.327 mensaxes, 500 chamadas perdidas, todo o mundo quere falar con vostede, é a protagonista non somente da xornada, estou convencido de todo o ano en Santiago. Rosa, agradezolle moitísimo que estivera hoxe connosco aquí nesta cita que vostede se comprometeu cos ointes de Onda Cero. De novo, dende este programa, dende esta emisora, a nivel tamén persoal, felicitarlle de todo o corazón por este éxito e desexarlle todo o mellor porque se a Rosa Crujeiras o seu equipo lle vai ben, se lle vai ben a Universidade de Santiago, lle vai ben a Compostela e a Galicia. Está connosco, bueno, estaremos pendentes do desenrolo dos actos previstos, institucionais, en fin, da que, e aquí está con todos vostedes, a primeira reitora nos 531 anos de historia da Universidade de Santiago, a primeira reitora de Galicia. Rosa Crujeiras, moitísimas felicidades e moitísimos éxitos. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas a vos.